A arte de voar, escrita por Antonio Altarriba e debuxada polo popular Quim, é unha novela gráfica moi premiada, publicada hai uns anos, é unha obra inmellorable para facer gozar os aficionados ao cómic, dalo a coñecer ao profano, e o máis importante, recuperar algo da moi maltratada memoria histórica en España. En 2009, Antonio Altarriba publicou A arte de voar, unha biografía do seu pai, contada en primeira persoa, e na que Antonio Altarriba fillo converteuse na voz de Antonio Altarriba pai. Sen dúbida, un recurso rechamante onde se difumina a liña que separa o protagonista do narrador e que axiña capta a atención do lector. O cómic aparece dividido en 5 capítulos, máis un sexto engadido na última edición. E o resultado é un fresco maxistral sobre a historia de España no século XX. Posiblemente o cómic máis completo sobre a Guerra Civil Española e o franquismo que se teña feito ata a data, aunque a decir verdade, desgraciadamente non existen moitos. Foi froito de 5 anos de traballo nos que Antonio Altarriba nos conta a historia do seu pai, un home humilde que naceu en 1910 en Peñaflor, unha pequena vila rural de Zaragoza, e que pasou polas filas franquistas ao estalar a guerra, e uniuse máis tarde ás forzas anarquistas, rematando a guerra exiliándose en Francia, onde participou na loita contra o fascismo. Aínda que Altarriba pensou en converter esta historia na trama dunha novela, acabou apostando polo formato cómic, cuxa linguaxe ofrece recursos únicos. Neste libro, os capítulos están simbolizados moi intelixentemente como plantas. Isto quere dicir que o capítulo número 1 sería a planta número 4, baixando hasta o capítulo final, que sería a calle ou o piso máis baixo. O primeiro capítulo do Arte de volar actúa como introdución. Móstranos a Antonio Altarriba que decide rematar os seus días e fuxir voando, metaforicamente. Un comezo desgarrador e brillante a partes iguais. Posiblemente contén unha das escenas máis recordadas e emotivas do cómic español. E dende aquí, o cómic ofrécenos unha imaxe da historia de España centrada no personaxe de Antonio Altarriba, dende 1910 ata 2001. O segundo capítulo, O coche de madeira, céntrase nas primeiras décadas do século XX. Vemos o contraste entre o campo e a cidade e deixanos momentos brillantes. Os muros que se levantan para separar o campo mentras os nenos xogan a romper as regras e a saltar as barreiras, as oportunidades perdidas e os soños frustrados, a dureza da vida no campo, as festas da cidade e o pasado que sempre te persegue. O fragmento do accidente de tráfico, donde morre o mellor amigo do protagonista, cuxo soño era conducir un automóvil, é verdadeiramente conmovedor e será algo catártico para o propio Antonio Altarriba, que enxurará non volver nunca a Peñaflor, a súa vila, aínda que, como veremos, non será a última vez que non cumpre coa súa propia palabra. O máis longo de todos os capítulos da Arte de voar é o terceiro, Las alpargatas de Durruti. Repasa todo o percorrido vital de Antonio ao longo dos anos comprendidos entre 1931 e 1949, a Segunda República, a Guerra Civil e o exilio en Francia. O episodio remata co seu regreso a España. Altarriba comezará a guerra no bando rebelde, aínda que pronto atopa o xeito de alistarse cos defensores da República, xunto cos anarquistas, o que é o seu bando preferido e personal. Este é un capítulo que nos fala do cariño, do amor, da nostalxia, da tristeza, do horror e da morte. As diferentes posicións que desempeñará Altarriba na guerra, como por exemplo piloto de avión, a dureza do exilio en Francia, a loita antifranquista dende o exilio francés ou o próspero negocio do mercado negro son algúns dos asuntos que se tratarán neste capítulo. Aínda vemos a un Antonio Altarriba de principios, que cree na forte alianza que fixo cos seus compañeiros e que loita por un ideal, pero todo ten data de caducidade. O libro xa nos deixará en claro que estes sentimentos e ideales tan nobles e puros pronto acabarán caendo. Vemos o regreso á España gris no cuarto episodio, Galletas amargas, a posguerra española en todo o seu esplendor, mercado negro, familia tradicional, prostitución, falange, retratos de Franco nos muros, doble moral, vicio e corrupción. Pouco a pouco Antonio irase enterrando na vida que nunca quixo ter, e o nacemento do seu fillo só confirmará o seu estado de letargo. Pouco a pouco perderá o que el consideraba a pouca dignidade que lle quedaba. O quinto e último episodio, La madriguera del topo, preséntanos xa un Antonio Altarriba decadente, nos seus últimos anos de vida, que vive na residencia na que pouco despois collerá o bo, como fixo tantas outras veces durante a súa infancia e mocidade. Pero este será o último. A forma na que nos mostra o estado emocional de Altarriba é fabulosa.
Como dixemos con anterioridade, na última edición tamén se engade un capítulo extra moi interesante e conmovedor que aporta un compoñente vitalista á obra, e pecha por completo o círculo que comezou con Antonio Altarriba lanzándose ao baleiro. Concluíndo a reseña do cómic, ao noso libro pareceunos unha experiencia bastante distinta dos libros clásicos, pero sorprendente para o bo sentido. Penso que os puntos máis fortes do libro son tanto a ilustración de Kim, bastante coñecido por traballar na revista humorística El Jueves, como por o elemento metafórico e simbólico que rodea a obra desde o mismo título. Sin duda, queda recomendado pola nosa parte, xa que é unha experiencia moi interesante.